Os veciños de Aguiño cambiaron hoxe o seu habitual lugar de concentración diante das portas do Centro de Saúde de Aguiño para trasladárense ao Concello. Aproveitaban así para entregar no rexistro as preto de 2.700 sinaturas recollidas nas últimas semanas para reclamarlle aos Sergas o mantemento das dúas prazas de médico. Son 2.600 firmas que viñamos a entregar hoxe. Dinos que sí, que luns van a vir 2 médicos, pero non é fijo. Mentras non teñamos un médico fijo que veña para ali, vamos a estar loitando igual, porque poden quitarnos. Igual nos están pasando a mel pola boca e non la poden quitar. E non vamos a consentir eso. Vamos a loitar hasta as últimas consecuencias. E luns veñen 2, eso sí non lo dixeron xa, pero non sabemos se é fijo, é provisional. E mentras non veñan como teñen que vir, vamos a seguir loitando, témolo claro. Viña un médico por 2 horas, por 4 horas, e iso, para Aguiño non é suficiente, que somos moitos os pacientes. Entón, nós o que queremos é que cubran esas 2 plazas para que nós esteamos ben atendidos e eles tamén estean máis relajados, porque enferman todos os médicos, collen baixas, ca situación que están vivindo porque non son capaces a levala. Din que continuarán coas accións de protesta ata non ter unha resposta definitiva á súa reclamación. Ata teñen deseñado un calendario de movilizacións, na que se inclúe unha concentración en Santiago diante da Consellería de Sanidade o venres 31 deste mes de xaneiro. Na concentración de hoxe tamén tomaron parte representantes do equipo de goberno, entre os que se atopaba tamén o propio alcalde, Luís Pérez Barral, que comparte as reclamacións realizadas polos veciños o consideralas xustas. Dende o Goberno Municipal seguimos tendendo llamán á Consellería de Sanidade para que se sente a falar co Concello de Ribeira, co Goberno Municipal, e poidamos chegar a solucións de cara aos problemas sanitarios que ten o noso Concello. Temos que lembrar que a parroquia de Aguiño agora mesmo está con falta de médicos, ten 2 prazas e estáse sustituindo unha delas, quitando un médico de aquí, do Centro Urbano de Ribeira, e neste centro de saúde faltan 5 médicos dos 14 que debería ter. Por tanto, non estamos solucionando un problema de maneira definitiva, senón que estamos trasladando un mal menor neste caso, non? Temos que tamén facer mención a que na parroquia de Palmeira posiblemente tamén nas próximas semanas se poida producir algún tipo de vacante da praza de facultativo que hai. Por tanto, dentro do Goberno Municipal xa estamos traballando, xa estamos instando a Consellería de Sanidade a que, no caso que se produzan vacantes, baixas de longa duración, as cubran na súa totalidade.